O alcalde Luís Pérez Barral informou da adxudicación do novo contrato de xestión da escola municipal por un importe duns 538.000 euros á empresa Aurora Pilar e Ana SL. Segundo el, trátase dun servizo que supón un importante gasto para as arcas municipais, pero primordial para conciliar a vida laboral e familiar de moitas familias do municipio. De aí que reclame da Xunta de Galicia unha maior implicación no seu financiamento, pois segundo el apenas aporta uns 150.000 euros. Unha actuación que supón un importante gasto para as arcas municipais, que está prestando un servizo esencial para a conciliación da vida familiar e laboral e que entendemos que tamén debería ser un servizo que subvencionase en maior medida a Xunta de Galiza, porque dos 538.000 euros que destina o Concello de Ribeira para ese servizo esencial e fundamental, como acabo de decir, para que as familias poidan conciliar o ámbito laboral e familiar, a Xunta de Galiza exclusivamente nos dá 150.000 euros. Por tanto, vemos que as arcas do Concello están sostendo unha competencia impropia, unha competencia que debería asumir a Xunta de Galiza mediante a rede de escolas infantís Galiña Azul. O rexedor ribeirense aproveitou tamén para volver a reclamarlle á Xunta unha segunda escola infantil para o municipio, facendo alusión ao compromiso realizado pola conselleira de Política Social en funcións, Fabiola García, durante as pasadas eleccións municipais. Dende o Concello de Ribeira imos seguir pedindo esa escola infantil para Aguiño, comprometida no seu día pola conselleira de Política Social, Fabiola García, e que tamén seguimos esperando a que nos reciba, que teña a ben pois ter unha reunión con este goberno municipal, porque necesitamos falar de asuntos que lle importan aos veciños e veciñas de Ribeira e que necesitamos desbloquear.